Despois de 4 días de proxeccións e actividades culturais, a 8ª Mostra Internacional de Cinema Documental Mares da Fin do Mundo pechou este domingo en Rianxo. Na gala de clausura entregáronse os premios que recoñecen as mellores propostas cinematográficas sobre o medio mariño e as tradicións pesqueiras. A 8ª Mostra Internacional de Cinema Documental Mares da Fin do Mundo pechou este domingo a súa edición de 2025 cunha gala de clausura no Auditorio de Rianxo. Despois de 4 días de proxeccións e actividades, entregáronse os premios ás mellores películas desta edición. O premio do público de 1.000 euros foi decidido pola votación dos asistentes, mentres que o premio á mellor película, con 2.000 euros, foi outorgado polo xurado composto por Adrián Canoura, Manolo González e Laura Doval. Durante a mostra proxectáronse unha gran cantidade de filmes procedentes de máis dunha docea de países de todo o mundo que abordaron temas como o cambio climático, a tradición pesqueira e a conservación do medio mariño. O evento tamén contou con actividades paralelas como mesas redondas, roteiros e performance que achegaron ao público á cultura mariñeira de Rianxo. A mostra, organizada pola Asociación Cultural Mares da Fin do Mundo, cun forte apoio das institucións locais e galegas, segue sendo un referente para o cine documental que reflexiona sobre o mar e as súas comunidades.